A Real Federación Española de Atletismo organizou os pasados 17 e 18 de outubro un seminario para o ascenso panel B de medidores de circuitos en ruta. No que o Comité Galego enviou a dous xuíces, a coruñesa Beatriz Rivas e o santiagués Anxo Pérez. Este seminario realizouse a petición e organización polo Comité Navarro previa autorización do Comité Nacional de Xuíces. O seminario estivo dirixido e coordinado de maneira perfecta por Orlando Millán, secretario do Comité Navarro de Xuíces e membro do panel B da IAF de medidores de ruta. As actividades docentes do seminario desenvolveronse na localidade navarra de Cizur Maior, situado a uns 5 km de Pamplona. Cidade na que os asistentes e profesorado estiveron aloxados, compartindo ambas as localidades a localización do seminario. A Real Federación Española de Atletismo acaba de comunicar a relación de actos nas que os dous xuíces galegos ocuparon os dous primeiros postos, obtendo o número 1 da promoción Beatriz Rivas, que ademais demostra así os coñecementos adquiridos axudando na homologación de varios circuitos en ruta celebrados na cidade da Coruña. Novamente, éxito dos xuíces galegos que seguen ocupando as posicións máis altas de todos os seminarios aos que acuden.